Sabes, querida, despedimo o persoal ata dentro de 4 semanas. Deillos unhas vacacións, pagando medio salario, naturalmente. Eu instalarei na casa da praia. Virei aquí de cando en vez para coller o correo e comprobar que todo anda ben. Ela, por participar da conversa, nada máis dixo di: oh, querido, e non estarías mellor atendido na casa grande co mayordomo? Por favor, pero que manirrota é iso? A ver, explícame, para que gastar un soldo completo cando podo forrar de amitade? Ela non dixo nada. Levaba as manos unidas, xuntas, crispadas debaixo da manta de viaxe. A medida que se achegaba ao aeroporto, a nebla era cada vez máis densa e o coche tivo que ralentizar a marcha. A señora Álvarez púxose nerviosa. Meu Deus, a esta velocidade non o vou conseguir, non vou chegar nunca. Por favor, basta misterias. Xa che dixen que non auténtica tolería emprender esta viaxe. En fin, unha cousa estou de acordo contigo. Ten a viaxe perdida. Esta égua non podemos correr. E así non chegaremos. Os coches que se cruzaban con eles levaban as luces acesas, blancas, amarelas, e aparecían constantemente entre a néboa, como monstros saindo dun pantano. A marcha era lentísima, ata que, por fin, o coche parouse definitivamente. Bueno, pois xa está, a catástrofe. Definitivamente atascados. Oh, non, non, señor, dixo o chofer. Mire, conseguímolo. Xa estamos no aeroporto. Os cuenta isto, a señora Álvarez saliu zumbada do coche e quisimos a terminar. Aquelo era un caos de xente buscando información por todas partes, mostradores cheos. Un mozo amable dixolle que o seu voo estaba aplazado, pero que por favor non marchara no aeroporto, esperaba que o tempo escampara e poder sair. Ela correu a informar o seu marido que todavía ganaba detalles e as últimas novedades. Querido, non fai falta que agardes aquí comigo. El non tiña menor intención. Del único, seu a súa moza, unha boa viaxe e partiu, seco, como era costume nela.